Na senda cultural desta semana chegámonos ata a Praza de Abastos de Pontevedra, porque mañá é o día do mercado. Aquí consúgase a perfección o día a día das praceiras cos eventos culturais que se celebran no primeiro andar. Así que mellor espazo que este para presentarvos todas as actividades desta fin de semana. Comezamos! Arrancamos a senda cultural cunha exposición inaugurada con motivo do Día das Letras Galegas, celebrando a Seoane. O Museo de Pontevedra acolle ata 23 de xuño unha mostra de lenzos, gravados, material cerámico e bibliográfico do artista, tratando de ofrecer así unha visión cronolóxica da súa evolución creativa. A exposición conmemorativa inclúe os óleos Os Esmolantes, Campesiñas dialogando e Figuras saudando, ou o debuxo Areales, Rochas, entre outros. A mostra xa está dispoñible no sexto edificio, pero a partir do vindeiro xoves comezarán as visitas guiadas para o público. A exposición Achega das mulleres á sustentabilidade do mar xa está dispoñible en Pontevedra. A mostra itinerante pretende recoñecer as achegas das mulleres, a economía do mar e a sustentabilidade, dende ámbitos como a educación, a investigación e os oficios propios do mar. A exposición está composta de fotografías e vídeos e estará dispoñible no vestíbulo do Centro Asociado da UNED de Pontevedra ata 17 de xuño. A Asociación Galega de Amigos do Camiño Portugués trouxo a Pontevedra a mostra O Camiño en tempo de camelias, unha exposición coa que se pretende dar a coñecer a importancia desta flor en toda a provincia. A exposición conta con fotografías e cadros de diferentes autores galegos e portugueses. Nela pretendese amosar a gran calidade e variedade de camelias que hai nas Rías Baixas. Ademais, a mostra conta cuns paneis onde se explican todos os usos desta flor, como por exemplo o aceite de camelia. Unha mostra itinerante que xa estivo presente en lugares como Viana do Castelo e que estará dispoñible na Escola Superior de Conservación de Bens Culturais de Pontevedra ata o día 30. O Museo Manuel Torres de Marín acolle dende esta semana a exposición do pintor Daniel Domínguez Rivas. Daniel Domínguez, a través dunha técnica de óleo con espátula, presenta as pinturas de Marín no recordo. A súa obra é realista e está inspirada en paisaxes da nosa terra. A mostra estará dispoñible ata o 31 de maio. E se falamos dos eventos desta fin de semana, non nos podemos esquecer dun que continúa en Pontevedra, Maio, mes da lingua. A organización espera seguir superando todas as expectativas coa obra de teatro Cando a fame aperta, unha iniciativa levada a cabo pola Sociedade Cultural e Deportiva de Mourente e polo grupo de teatro Senio. A obra presentarase mañá no local da SCD Mourente ás 9 da noite. Pasamos agora a un dos eventos máis destacados desta semana, o Festival de Cans, unha cita onde se darán a coñecer as mellores curtometraxes de produción galega. Durante toda a xornada de mañá haberá curtas de ficción, de animación, documentais, videoclips e webseries. A creación galega máis importante do momento pasará por un dos festivais máis populares da nosa provincia. Ademais, tamén haberá moita música cos artistas Patricia Moon, Daqui da Ría, Raiceira ou Gran Wyoming e Los Insolventes. Unha experiencia fantástica que enamora sempre a todos os asistentes. Se falamos de concertos, temos que mencionar o que se celebrará mañá no Náutico do Grove.
Larry Campbell e Teresa Williams chegarán mañá ao Grove cun concerto no que farán un repaso da súa trayectoria. No ano 2015, tras moitos anos dedicado á música, Campbell decidiu producir o primeiro álbum coa súa esposa. Nel intentaron reflectir distintos estados de ánimo a través do rock, folk e da música máis tradicional. Un disco que mañá poderán desfrutar todos os que se acheguen ao Náutico do Grove ás 8 da tarde. E pechamos a senda cun concerto de trap. La Zowie actuará mañá na Sala Carma de Pontevedra. Para os que non a coñezan, La Zowie é unha cantante de trap con espírito propio e con moita personalidade. As súas cancións son provocadoras e teñen un estilo inimitable. La Zowie interpretará mañá o seu mixtape titulado Ama de Casa e fará unha recompilación de todos os seus singles. Un concerto no que combinará o trap co hip hop e co pop. A cita é mañá na Sala Carma ás 9:30 da noite. Ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.